dos Barros, o profesor universitario vinculado ao ISC, leva toda unha vida destinada a esta investigación histórica, se especializada na época medieval e tamén neste capítulo dos irmandiños. E, bueno, pois, nos contará, pois, tal vez un pouquiño sobre estes sucesos en Vimianzo, pero sobre todo sobre ese contexto xeral que motiva estes feitos. Bueno, moitas gracias, Adriana. Primeiro, agradecer ao Concello a invitación a participar neste simposio, pero, sobre todo, agradecer aos veciños de Vimianzo que levan anos, uns 20 anos, me dicía o alcalde, perpetuando a memoria dos irmandiños 500 anos despois, como fan en Moeche tamén, non? Eu vindo para aquí en coche de Santiago de Compostela, pois estábamos lembrando, pois Mariluz e eu, pois o recorrido que na primavera de 1467 fixeran os irmandiños de Santiago para derrubar as fortalezas da casa de Moscoso, dos moscosos. Pasaron por Amaía, derrubaron as torres de Altamira e chegaron aquí a Vimianzo co honor que supón porque dirixía ese exército irmandiño que viu axudar aos vasalos de Altamira a derrubar as torres de Altamira e Vimianzo, pois nada máis ni nada menos que Xoán Domínguez de Liñares. Consta claramente e documentalmente isto, así como en general, pois o derrubamento de Vimianzo por parte dos irmandiños, según din as testemunhas do perito Tavera Fonseca, e tanto os favorables como os contrarios á revolta, sin dúbida alguna. Senón, que facía eu aquí, falando dos irmandiños, non? Bueno, como podía interesar en calquera outro sitio, pero que aquí interesa moi particularmente porque hai unha fortaleza derrubada polos irmandiños e porque, sobre todo, eu dicía onte a Voz de Galicia de aquí de Carballo, sobre todo polo mérito que ten de estar nun sitio onde a memoria irmandiña estea vixente 5 séculos despois. Bueno, eu vou falar en general da composición social da revolta da Santa Irmandade do Reino Galicia que gobernou o noso país entre 1467 e 1469. Esa composición social é plural, polifónica. Si hai que falar dun protagonismo social na revolta irmandiña, este é coral. Participan varias clases, estamentos e grupos sociais. Se ben as fontes son claras e contundentes en falar do protagonismo dunha maioría popular, sobre todo campesiña, no derrubamento das fortalezas do Reino de Galicia, menos Pambre, que é a única que se sabe con toda a seguridade polas fontes orais e polas fontes escritas que non foi derrubada polos irmandiños. Se nomeou aquí o historiador Cooper, dos Castelos, o máis importante probablemente que teñamos na historiografía española, e decía que os irmandiños perdoaron o mantenimento do castelo do Pambre. En realidad o deixaron en pé para poder decir que se derrubaran todas as fortalezas do Reino de Galicia menos Pambre, para por oposición deixar claro, porque senón de outra maneira había que contalas todas. Eu teño un listado de 150, a maior parte sacada naturalmente do preito Tavera Fonseca. En fin, a Santa Irmandade do Reino de Galicia representa a maioría social de Galicia contra unha oligarquía feudal que eles chamaban os señores das fortalezas, me refiro a eles as testemunhas da época, ou ben tamén os señores cabaleiros e prelados, que xeraron unha extensa comunidade de agraviados
como consecuencia das falcatruadas que facían para manter os seus ingresos señoriais despois da crisis da baixa idade media. Sobre esa comunidade de agraviados polos señores das fortalezas, tamén plural e polifónica, falei e escribín bastante no meu libro A mentalidade justiciera dos irmandiños hai uns anos. Eu vou utilizar, para saber da composición social dos irmandiños do século XV, pois unha fonte excepcional, que é o Preito Tavera Fonseca, unha fonte escrita. Son unhas probanzas que están no arquivo diocesano en Santiago e que don Ángel Rodríguez González transcribiu e publicou no ano 1984. Pero o máis interesante, sendo unha fonte escrita, é a parte oral das probanzas, que a maioría dos folios se reflexan son a transcripción de 204 testimuños orais feitos por xente de toda Galicia, a maior parte deles sobreviventes da revolta ou descendentes directos dos protagonistas da revolta. Falan do acontecemento irmandiño 60 anos despois, a maioría testimuñas directas, ben de vista, ben de oído, e unha parte sustancial, importante, xente maior, a idade media no Preito Tavera Fonseca é de 74 anos, que sendo adolescentes ou mozos participaron activamente na revolta. O Preito Tavera Fonseca orixínase por un cambio de titular no Arcebispado de Santiago. O entrante, Tavera, exixía ao arcebispo saínte Fonseca compensacións económicas porque el non obrigara aos seus vasalos a reedificar as fortalezas derrubadas no ano 1467. Entón, o arcebispo saínte e a súa xente, Fonseca, que nese momento era xa arcebispo en Toledo, buscou por toda Galicia sobrevivintes da revolta irmandiña para que dixeran que fora tan irresistible o movimento social contra a fortaleza que non había maneira, primeiro, de defendelas e, segundo, de obrigar a súa reconstrución. De feito, el pactou, Fonseca, despois da revolta, coa cidade de Santiago e cos antigos irmandiños en xeral a non reconstrución das fortalezas da terra de Santiago, o que se cumpliu con algunha excepción que el consultaba cos propios veciños, os antigos irmandiños. Por lo tanto, é ideal, porque aí temos favorables e contrarios á revolta. Os favorables normalmente os traía Fonseca a testificar, a testimuñar sobre como fora a revolta e como fora a caída das fortalezas, e os contrarios os traía sobre todo do Lugo, xente vinculado ao conde de Lemos, Tavera, para decir o contrario, no? De maneira que, como se trata dun tribunal arbitral, pois cada parte pon as súas testimuñas e polo tanto está sobre-representados os contrarios á revolta irmandiña. O conxunto dos 204, a grande maioría son favorables aos irmandiños 60 anos despois, e ademais falan desa revolta con un espírito de victoria, como que gañamos, etc. No? Pero, sin embargo, e hai un grupo menor, a mitad dos favorables son contrarios, que están sobre-representados, porque Tavera fixo todo o posible para levar a facer declaracións ante o tribunal arbitral, xente que estivera no seu momento en contra da revolta, poder decir que Fonseca, se non reconstruiu a fortaleza, foi porque non quiso, porque, e é certo, o conde de Lemos si forzara aos seus vasalos a reconstruir algunhas delas. Por lo tanto, é como poder ver a través dos ollos das testimuñas e dos seus oídos o que pasara naquel momento, e iso ten tanto ou máis valor, eu creo que máis valor por tratarse un testimonio directo que os documentos escritos, que en general se fan interesadamente en favor de uns e de outros. Aquí tamén se fala da revolta irmandiña, uns a favor e outros en contra.
titulei a miña tese de doutoramento xa hai 30 anos favorables e contrarios, para entendernos, para ser un pouco equitativos e saber tamén a opinión contraria normalmente de criados directos dos grandes señores derrotados en 1467. Advertir que as declaracións verbais, as 204 declaracións verbais se facían en galego, obviamente, pero os escribáns o traducían simultaneamente e dunha maneira completa, non se trata de resúmenes e suficientemente literal como para que nos sirva como testimonio, diría eu, xudicial, porque na época medieval, aínda hoxe é así, pero máis aínda na época medieval, un testimonio oral pois é proba xudicial, aínda hoxe, se perdes a documentación da casa no momento da herdanza, pois podes levar testimuñas que digan que sí, que a casa de sempre pois é desta familia, etc. Por lo tanto, eso que quer decir? Quer decir que temos a mellor fonte para saber o que pasou durante a revolta. Está en galego e decía que o transcriben e o traducen ao castelán escribanos que dominaban obviamente as dúas linguas. Os datos que me interesan para este tema de hoxe sobre do preto de Terra Fonseca son as categorías sociais que empregan cando falan eles mesmos cando responden eles mesmos a pregunta de quen eran os irmandiños. E tamén, como dan nomes de moitos cargos irmandiños, dende cadrilleiros a capitáns da revolta, pasando por deputados e por alcalde, pois tamén me interesa ver un pouco cal é a composición social de toda a estrutura dirixente da revolta, para poder falar, en fin, con coñecemento do tema. En fin, insisto na importancia de empezar pola propia percepción do protagonismo social que tiñan as testimuñas que foran, en gran parte, participantes na revolta ou testimuñas de vista, porque eran nenos, ou testimuñas de oído, porque oíran na súa casa aos seus pais falar desa revolta. Vedes que as testimuñas populares, na inmensa maioría, en fin, derrochan finura no momento de falar. O sea, é unha maravilla, porque esa cultura popular que ten esa capacidade de expresar matices e utilizar a ironía, a retranca, que decimos, no, polo tanto, a mí me dá moito gusto cando falo desto poñer o audio, é dicir, a voz transcrita das propias testemunhas, porque non ten pérdida. Bueno, a revolta representan como unha revolta dos vasalos contra os señores. Unha testimuña falando dos señores das fortalezas no tenían gente con quien las defender, porque los mismos vasallos eran contra ellos y andaban alterados en favor de la dicha hermandad. Durante esos 2 anos prodúcese unha ruptura vasalática, os señores se quedan sin vasalos porque os vasalos se rebelan contra os señores e os expulsan de Galicia, ou polo menos os expulsan do poder. E iso prodúcese en toda Galicia porque quitando Betanzos e algunha localidade máis, o resto das vilas e dos lugares de Galicia dependían de un señor feudal, fora laico, fora eclesiástico. Por lo tanto, a rebelión dos vasalos contra os señores, tal como eles o expresan con toda claridade e presumen delo, ademais, pois produce xenera unha verdadeira revolución social onde o mundo está ao revés. Ao final, os vasalos son os que neses 2 anos gobernan Galicia e os seus señores andan por aí ou medio escondidos ou exiliados. Foron 3 as grandes alianzas que se fixeron e aseguraron o éxito da revolta durante esos 2 anos de poder irmandiño, e o éxito da revolta incluso pasados os séculos, porque finalmente, sobre todo desde que se publicou o preito de Tavera Fonseca, pois a sociedade contemporánea, a sociedade actual, foi recuperando
pois os irmandiños como unha revolta exitosa, como unha revolta xusta e necesaria no seu momento, cando transitábamos da Edade Media á Edade Moderna. Eso se fixo en toda Europa, pero en Galicia se fixo, igual que en Cataluña e cos países de remensa, a través dunha revolta popular. Por exemplo, a primeira alianza importante e que toda unha novedade na historia medieval de Galicia é entre campo e cidade. Din as testimuñas: todas las villas y tierras estaban en una hermandad y los mismos vasallos eran contra ellos, es decir, os señores, prelados e caballeiros. Eso que parece, en fin, como normal non o era, é dicir, que se unira a cidade e o campo nunha acción social de tanta envergadura como a que aquí estamos falando. Outro di: todas las ciudades y tierras del dicho reino se levantaran en la dicha hermandad. E engaden, interesante eso, do punto de vista da organización da revolta, que tiñan unhas capitulacións, tamén lle chaman capítulos, os estatutos da Santa Irmandad, das que facían traslados, é dicir, copias para as villas e lugares. Eso se facía dende as cidades e se estenderon por toda Galicia e serviu para que cada parroquias ou cada grupo de parroquias elixieran os seus alcaldes, fixeran previamente asambleas, elixieran os seus alcaldes e empezasen a tomar medidas militares contra as fortalezas e os señores dos seus lugares. Esto de unirse cidades e lugares, é dicir, o mundo urbano e o mundo rural, nunca acontecera anteriormente. Houbera ensaios locais de revoltas urbanas, de revoltas rurais, algunhas veces con algunha relación entre elas, pero isto de unirse globalmente, non a través de unha reunión, nada, dunha maneira, digamos, como espontánea, pero con moita inteligencia colectiva. É dicir, porque as cousas se facían para que funcionaran e o primeiro que necesitaban era xuntar os vasalos das cidades cos vasalos dos campos. Non? Digo que a maior parte das cidades galegas, das vilas e cidades galegas, dependían, como se dixen antes, de un señor, normalmente as cidades de un señor eclesiástico. Ahora, como se concretaba esa alianza urbano-rural? Pois por embaixo. Xa digo que non hai conspiración na revolta irmandiña. Hai conexión e comunicación, pero non unha conspiración, porque daquela non había, como xa empeza a ver na época moderna, pero sobre todo no século XIX e XX, pois grupos que se consideran vanguarda, que organizan, etc. Deso nada. Eso funcionaba de unha maneira máis consensuada, máis espontánea, pero non sin inteligencia, sino con moita inteligencia. A denominación para os irmandiños, que, como sabedes, é un nome do século XX, eles se consideraban a xente da Santa Irmandad do Reino de Galicia, xente componentes, en fin, empreaban sobre todo o término xente, no? Pero a denominación máis usada para falar dos irmandiños era pueblos e gente común. Por exemplo, esta testimuña: en este dicho reino de Galicia se levantaran los pueblos y gente común e acordaran derrocaren, bueno, esta palabra está en galego, todas las fortalezas e casas fuertes e torres que tuviesen de novo, os seus adversarios, señores, prelados e cabaleiros. É dicir, cando se fala que os irmandiños sublevados eran pueblos e xente común, non se fan distingo entre o mundo urbano e o mundo rural. O licenciado Molina, na descripción do Reino de Galicia de mediados do século XVI, de 1550, se fai eco dese espírito comunitario, dese espírito popular, plebeyo da revolta irmandiña, cando di que se levantó la gran hermandad de todo el común. Logo, por separado, aparecen nas declaracións das testimuñas de Preito Tadera Fonseca, pois os irmandiños denominados pueblos, o común,
Os comunes, bueno, non eran cataláns, pero daquelas había, incluso antes das comunidades de Castela había os comunes e os irmandiños os chamaban os comunes, non? Gente continuamente, o término que se utilizaba máis, agora tamén está de moda, é dicir, e gente popular, o digo en castelán porque como ven na documentación, e este término naturalmente de comuns se aplicaba tanto no campo como na cidade e se entendía moi ben entre eles os comuns de ambos ámbitos, ¿no? Por exemplo, se decía las gentes comunes de las tierras, no caso do rural, e logo se decía la gente común da vila, no caso das cidades. Por exemplo, en Santiago de Compostela, unha testimuña vio que en la ciudad de Santiago la gente común de ella se levantaron con la dicha hermandad y llamaron a toda la gente de la comarca. Probablemente fixeron unha asamblea enorme no couto de Santa Susana, onde está a Alameda hoxe. A igrexa está ainda aí, a igrexa románica, por lo tanto. Ali fixeron unha gran asamblea, non cabían, obviamente, na Praza da Quintana, porque era onde logo facían os pregóns da Irmandade, etc. Pero viu xente de todos os lados, primeiro para a elección de alcaldes, e logo para derrocar a Rochaforte, que un pouco marca o que será despois o asalto contra as fortalezas no resto de Galicia. Ollo porque a xente que participou en Santa Susana non eran dos arredores de Santiago, e que chegaban polo menos a Negreira, chegaron a Negreira, e pasando por Brión, é dicir, e logo chegaron a Valga, ali cerca de Padrón, e ademais consta de que participaron os vasalos do conde de Altamira. Supoño que serían da zona de Brión, onde están as torres, non? Pero porque tiñan especial interés os de Santiago en que participaran os vasalos dos moscosos, non? Directamente. Bueno, logo veremos máis porque afecta ao asalto a Vimianzo, como xa dixen ao principio, este interés da Santa Irmandade de Santiago de Compostela por acabar coas fortalezas do que sería logo o Condado de Altamira. Bueno, os comuns se comunicaban por embaixo entre sí, nas zonas limítrofes, é dicir, os da cidade coa comarca do seu redor, e logo as comarcas rurais entre sí, etc. Había unha comunicación de palabra, de vista, de trato personal, de maneira que, se ben no momento da formación da Irmandad as relacións eran máis horizontais, de baixo en riba, de cidade cara ao campo, sin embargo, na fase insurreccional as relacións son máis horizontais, entre común, o común das cidades co común do campo e das vilas mariñeiras. Porque, claro, tamén busquei analizar eses pueblos e xente común nas súas categorías sociais, non? Un labrador testimuña que participou na revolta, recoñece, como moitos deles, claro, era novo, etc., pero novos eran todos os irmandiños, verémoslo ao final, non era xente moza. Dice este labrador que la dicha gente común que andaba en las dichas hermandades, casi todos, o los más de ellos, eran oficiales y labradores, que era gente pobre e necesitada. É dicir, que a primeira alianza onde se concreta esa converxencia entre cidade e real é entre os oficiais, que son os artesáns, os que traballan nos gremios, os diferentes oficios, zapateiros, ferreiros, etc., e os labradores, e que aquí aparecen identificados como xente pobre necesitada, que é un latiguillo que o sacan sempre ao falar da xente común da época irmandiña. Outro, este é un ferreiro de Santiago, e falando dos irmandiños que eran gente común, todos, ou los más de ellos, eran oficiales,
e labradores e pescadores, e aquí introducen o tercer sector popular, que son os pescadores, e, polo tanto, non só falan das cidades do interior e do mundo rural en general, senón tamén do mundo da costa e das vilas mariñeiras. Eu me quedo con esta formulación, esa triple alianza entre oficiais, labradores e pescadores, porque me parece que é máis precisa, aínda que moitas veces se refiren exclusivamente aos artesáns e aos campesinos. Pois din este Ferreiro de Santiago que os oficiais, labradores e pescadores eran pobres e necesitados. Sacan unha e outra vez que falaban deles. E outros, irmandiños, que participan na revolta, tenían bienes. O sea, que había un sector acomodado, empezamos a aproximarnos que participa un sector acomodado tanto na cidade como no campo. E aquí, especialmente, citan aos mercadores de Santiago de Compostela, que representa a Xoán Domínguez de Liñares, mercador e cambiario mellor que ninguén, e que xa digo que ten unha relación con Vimianzo, porque el dirixía o exército central da Santa Irmandade, que tiña no seu itinerario as fortalezas da Casa de Altamira, tamén Vimianzo. Claro, estos labradores oficiais e pescadores que poñen en práctica a unidade por embaixo entre xente da cidade e xente do campo, xa aparece na documentación anteriormente como os principales víctimas dos agravios e constituyen a maioría dos denunciantes de agravios que recibían dende as fortalezas. Hai que ter en conta que na mentalidade justiciera dos irmandiños me atopo que o 97% dos agravios que se denuncian como, digamos, motivación da explosión irmandiña acontecen no mundo rural. Tamén boa parte dos agravios que se denuncian das cidades acontecen nos arredores rurais das cidades. Total, que a revolta de Santa Irmandade é unha revolta rural apoiada polas cidades, ante todo, e onde o papel principal o teñen unha maioría social empobrecida e desesperada de traballadores do campo da cidade e do mar. E non o digo por retórica, é que o din eles e o din todos, es dicir, os que falan os que responden á pregunta de quen eran os irmandiños, sin excepción, falan do seu carácter popular, de que eran traballadores do campo da cidade do mar que levaban a voz cantante dende o punto de vista da Santa Irmandad como revolta social. Que decían da xente da irmandiña, que estaba cos irmandiños? Constantemente que eran pobres y necesitados, pero concretaban, decían, no tenían para su sustentación. Estaban en un umbral da pobreza. E la gente común era, no momento da revolta irmandiña, máis pobre que agora. 60 anos despois, estamos en 1526-27. Eso tamén un pouco dá pistas sobre o espírito de victoria co que falan 60 anos despois da revolta que fixeran cando eran mozos. Se vivía mellor, dicen. Pero bueno, para aqueles tempos, para justificar o levantamento irmandiño, que a xente común vivía moi mal. E o problema era máis grave nos campos que nas cidades. Por eso digo que o papel principal dos campesiños nese conxunto popular que fai a revolta irmandiña contra as fortalezas. Donde as testemunhas que esa xente común di que especialmente que vivía mal, dice, especialmente la gente de la tierra, que son pobres y necesitados. Outro, eran pobres, especialmente las tierras llanas, la gente de la tierra, las tierras llanas, a xente do campo. Unha crisis brutal, dende o punto de vista social, por debaixo do umbral de supervivencia, e se non tiñan para alimentarse, pois menos tiñan para pagar as rendas señoriais, como nos podemos imaginar. Por eso que a culpa finalmente en todo momento recae nos señores e nas fortalezas. Non así as clases medias, que tamén participan na revolta, e non creades que menos activamente, clases medias da cidade e do campo.
pero que, sin embargo, non o fan por ser pobres, sino porque, din algunhas testimuñas, los hombres eran máis ricos e caudalosos de oro e plata que agora. O sea, que había unha clase media importante no campo e na cidade. Esta mesma testimuña, honestamente, engade, los más eran pobres. O sea, hai unha clase media rica que participa na revolta irmandiña. E di outro, creo que para Bergantiños, falando de Bergantiños, entonces había máis dinero en la dicha tierra que no agora. O sea, que había dinero, por lo menos para os mercadores das cidades e para os campesiños acomodados, etc. E claro, este tema de ser rico ou pobre está moi presente no preto de Tavera Fonseca, porque Tavera, que quería ver se atopaba alguén entre os que algunha familia dos que participaran na revolta armandiña que tuvera cartos e patrimonio para poder sacar o arcebispo Tavera pois un beneficio, non? Alguén tiña que pagar os gastos de derrocamentos das fortalezas do arcebispado de Santiago. Logo tamén o que quería, que foi o que funcionou finalmente, sacarlle algo a Fonseca, porque el iba contra Fonseca, o arcebispo de Toledo, despois fundador da Universidade de Santiago de Compostela, e contra o seu pai, que logo chamaron, porque lle deron o título en Roma de patriarca de Alexandria, título honorífico, entón é coñecido como Fonseca o patriarca. Ben, pois el insidiosamente Tavera facía responsable a Fonseca pai e a Fonseca fillos, a sabedes, ou se non vos lo digo agora, que o Fonseca pai lle deixa a mitra de Compostela ao seu fillo, porque daquela, de arcebispo para baixo, pois, había clérigos que tiñan familia, hasta que o concilio de Trento acabou a finales do século XVI con todas esas liviandades da época medieval, que había unha época de liberalidade sexual, o que non quere dicir que non foran menos devotos e menos cristianos e menos creyentes pois os feligreses e aquí polo que estamos falando tamén os abades, os bispos e os arcebispos. Entonces Tavera quería que lle dixeran cando preguntaba o representante de Tavera no tribunal arbitral, quería saber se había onde estaban os hombres ricos e abonados da Santa Hermandad, e as categorías donde decía el hai que buscar era entre os fidalgos, entre os cabaleiros, entre os mercadores, pero tamén nos sectores acomodados, entre os labradores, que hai unha clase media rural importante, os oficiais, están os mestres dos gremios, e entre os pescadores, que é unha denominación xenérica, pero hai que incluir aos mariñeiros e os mareantes. E había mareantes que fletaban barcos e que comerciaban. Un dirigente irmandiño moi afamado de Pontevedra era Pancho da Moureira, non? E tiña barcos, pero era o representante, digamos, dos pescadores nesa triple alianza popular de labradores, artesáns e pescadores que foron o motor da revolta irmandiña na fase insurreccional, non? Pero claro, podemos preguntarnos, entón se era unha revolución de vasalos, se os vasalos eran pobres, se era unha revolución de pobres, como que participaban ricos nesa revolución? E aí onde ven pois esa finura na maneira de falar dos populares de hai 500 anos. Lle preguntan por Alonso de Lanzosa, un labrador, que era un capitán irmandiño moi coñecido, para min o máis coherente de todos os cabaleiros que apoyaron a Santa Hermandad. Dicía que como é que quería confirmar, ademais, a representación no tribunal de Tavera, pois eso, que fora cos irmandiños e que pois tiña o seu patrimonio nobiliario, tiña patrimonio, non? E o labrador lle dice de Alonso de Lanzós que non podía ser moi rico, pois tomaba la compañía de los pobres. Inda que despois
O punto de vista de clase non pode estar ausente, e cando falo de punto de vista de clase campesiña é que decirvos, se en algún evento histórico está claro, é na revolta irmandiña, e dicía tamén, los vasallos por pobres e los caballeros por ricos, o sea, lle entraba dúas ideas á vez na cabeza, de que os vasalos se rebelaban contra os cabaleiros, que os vasalos eran pobres e os cabaleiros eran ricos, pero se o cabaleiro lanzós lles apoyaba a eles, é que non debería ser tan rico, ben decir, non podía ser moi rico, pois tomaba la compañía de los pobres. Hai que decir que hai o factor ideolóxico tamén, que decir, que lanzós e os capitáns irmandiños, que eran cabaleiros, pois tiña un concepto de código cabaleiresco, de valores cabaleirescos que lle levaba a apoiar a Santa Irmandad con aquela clase dirixente feudal, corrupta, belicosa e impresentable que eran os señores das fortalezas. Bueno, de todas as maneiras que xente das clases dirixentes participe nunha revolta campesiña, popular, incluso obreira no século XX non é nada raro, é máis ben unha constante, sobre todo cando se trata da participación de intelectuais, pero tamén aínda non sendo intelectuais, non é nada extraño. Un veciño de Grove tamén sobre o mismo, os pobres e os ricos, bueno, se é unha revolta de pobres necesitados, pois como é que participan os ricos? E un veciño de Grove tamén finamente di, unos eran ricos porque robaban e outros ricos eran pobres porque eran robados. O sea, lle sobraba elocuencia e finura, non? E claridade de ideas. É que é verdade, ademais, porque a actividade delictiva e opresiva dos grandes señores despois do cambio de casas nobiliarias que hubo a partir de 1369 coa victoria Trastámara na guerra civil esa en Castela, pois nos atopamos unha nobreza moi agresiva, a primeira víctima foi a Igrexa, ademais que pois pronto tanto cobraba rentas como secuestraba xente rica para obter liquidez, o sea, eran decía, auténticos impresentables, e así pasa que perden o consenso moral e o consenso social no Reino de Galicia a mediados do século XV. Pero bueno, é esa actividade opresiva, incluso delictiva, podríamos decir, o que xunta, o que fai pois vasalos pobres contra sectores acomodados, agraviados, porque obviamente tiñan un enemigo común que eran as grandes casas nobiliarias das que fala Vasco da Ponte, moi poucas, e ademais que controlaban o sistema de fortaleza e que un pouco antes da revolta armandiña controlaban prácticamente todo o patrimonio da Igrexa, mosteiros e catedrais e todo, vamos, eran uns verdadeiros facinerosos. Eles os chamaban os cabaleiros os malfeitores do reino, tamén como é a frase literal que usaban, son os malfeitores do reino. Polo tanto, o que temos aquí é unha terceira alianza que tamén foi moi exitosa e explica, en fin, que alcanzaran o poder a través das xuntas das xerais da Santa Irmandade do Reino de Galicia e gobernaran 2 anos Galicia dun xeito quasi independente, en nome do rei de Castela, que se portou sempre ben con eles, pero cando lle pedía ao rei de Castela que fixeran excepción con as fortalezas de algúns amigos seus, non lle fixeron nin caso, facían como se di, que ademais están nos formularios xurídicos da Edade Media, obedecer pero non cumprir, non? Bueno, entón, que decirvos? Que hai 3 grandes alianzas que explican o éxito rotundo da revolta irmandiña e que a maioría social a apoiara, incluídos sectores da nobreza, xente da corte do rei e sobre todo a maior parte da Igrexa. Esas 3 alianzas son campo e cidades, oficiais e labradores, e agora, isto é moi importante, da xente común coas clases medias urbanas
e rurais. Para entender o éxito irmandiño é fundamental e a situación límite tamén na que estaba a Galicia antes da revolta irmandiña, que, como lle dicía a Patricia, a voz de Galicia do Carballo, pois a revolta irmandiña foi nese sentido un vendaval modernizador para Galicia, cando se di que a época moderna empeza coa chegada dos reis católicos en 1480. A Galicia sempre reivindico con un éxito relativo de que realmente o comenzo da modernidade en Galicia empeza coa revolta antifeudal de 1467. Pero bueno, sabedes que neso pois hai opinións sempre diversas, e así debe ser, porque senón a historia non debería estar como está e debe estar a debate continuamente. Bueno, rápidamente dan nomes e datos sobre 70 dirixentes irmandiños, as testemunhas do perito Tavera Fonseca. O 50% dos cargos irmandiños aos que fixen referencia, cadrilleiros, alcaldes, diputados para as asuntas xerais que facían, capitáns, o 50% son labradores oficiais e pescadores, e outro 50% clases medias, urbana e rurais. Bueno, o que pasa que no perito Tavera Fonseca os labradores están infrarrepresentados, son o 41% das testemunhas, cando podemos considerar que, sendo a Galicia baixo medieval pois un país en gran medida ruralizado, e sendo as cidades e vilas unha illa nun entorno moi ruralizado, podemos falar, digamos, que os labradores poden constituir entre o 80 ou incluso o 90% da población galega do momento, e apareces pola mitad representado no perito Tavera Fonseca. Quero decir que si podemos equiparar o número de cargos, digamos, de traballadores do campo e da cidade e do mar coas clases medias, pois tamén é porque están estos grupos de traballadores, estas clases e fragmentos de clase están infrarrepresentados respecto ás clases medias, sobre todo das clases medias urbanas. De todas maneiras, dá unha idea da composición esa polifónica que falaba e do peso enorme, que creo que é decisivo, sobre todo para entender o asalto ás fortalezas dos labradores oficiais e pescadores. Estes diferentes grupos, que función teñen na revolta? E iso sería xa a última parte da miña conferencia. Primeiro, falemos da burguesía e asimilados, o que vimos chamando clase media urbana. E os asimilados á burguesía pois son letrados e coengos das catedrais, non? En sentido estricto, burguesía pois son os mercadores, a burguesía comercial. O que pasa que modos de vida, intereses, etc., podemos asimilar tamén os letrados e os coengos catedralicios. Donde teñen a burguesía, cando ten a función principal, é no momento da formación da Santa Irmandad. É dicir, do que eu chamo a fase política do movemento irmandiño. Eles, dende as cidades, son os que piden a Enrique IV a ampliación dunha irmandade que xa existía en Castela e León de 2 anos antes, para que se estendera a Galicia. Pasa que había moita resistencia por parte da nobreza, e tardou 2 anos Enrique IV en aceptar esa expansión, porque ele estaba en guerra civil coa nobreza de Castela, que quería poñer rei ao seu irmán, que era un adolescente, don Alfonso. E entonces, nese sentido, Enrique IV se deu conta que necesitaba o apoio político de Galicia, e que se deixaba que se formaran as irmandades de Galicia, pois iba a ter como rei lexítimo un apoio popular en Galicia moi grande, e ademais iba a debilitar a esa parte da nobreza galega que estaba participando dende o lado da nobreza de Castela na guerra civil contra el, na que tivo moitos problemas e pasou unhos riscos tremendos, e por eso sempre lle agradeceu a Galicia pois haber tomado postura por
por el como rei lexítimo, tamén lle pediron a cambio pois, o apoio que lle costou, pero ao final tamén lle deu o apoio, e o apoio do rei foi moi importante para o triunfo da revolta irmandiña. Bueno, pois a burguesía leva a iniciativa pedindo as irmandades, constituindo as asambleas para a elección dos alcaldes e demais cargos. A de máis importantes da que temos máis datos é a que se fixo en Santiago, fora da muralla, na Alameda, no couto de Santa Susana. Ademais foron moi importantes ao final da revolta, porque como non había fortalezas que poderan utilizar contra o avance dos exércitos da contrarrevolta, un viña dende Portugal, outro dende Salamanca e outro de León, pois resistiron as murallas das cidades, non? E logo pois Fonseca, que non foi capaz de tomar Santiago de Compostela, pactou co Concello, que eran os que organizaron a Santa Irmandade en Santiago, etc., a non reedificación das fortalezas. Chegaron a un acordo que se estendeu a toda a terra de Santiago, que era o maior señorío feudal de Galicia, incluso ao resto de Galicia. O sea, a burguesía xoga un papel político importante. O dirixente máis representativo, Xoán Domínguez de Liñares, sin dúbida alguna, mercador, cambiador, o segundo máis citado no Peito Tavera Fonseca, e ademais, diríamos hoxe, con carisma. Eu veño o día 8 de unha conferencia na Pobra do Caramiñal, porque tuvo que ver co inicio da procesión das mortallas. Xoán Domínguez de Liñares, un tipo moi listo, moi capaz e moi revolucionario había que entenderlo como se fora un sacobino, pero, claro, 300 anos antes, ¿no? Esos burgueses que estaban fartos de pagar rentas e de non ter poder ningún, neste caso, porque Santiago dependía do arcebispo de Santiago, do arcebispo de Compostela, que ademais era de todos os prelados o que actuaba como un gran cabaleiro. Se poñía a cota de mallas e iba a batallas e todo. Por lo tanto, facían os burgueses de Santiago en alianza co común da cidade, fixeron todo o que fixera falta. Mas tiña para acabar con esa situación e conquistar a súa liberdade, ¿no? Pois, rematando co poder do arcebispo sobre as cidades, pero con moita visión estratégica, porque el formou un exército que se moveu na zona central de Galicia, derrobando outras fortalezas. Falamos das fortalezas da Casa de Altamira, o sea que tiña unha visión estratégica importante. Bueno, o outro componente da clase media urbana, asimilable a burguesía, son os letrados, que son os que promoven esa idea de xustiza alternativa, que é unha bandeira dos irmandiños clave para entender sobre todo o inicio da revolta. E dentro dos letrados o máis representativo é Xoán Branco, un notario de Betanzos, que é o primeiro, o máis citado, o primeiro dos dirixentes irmandiños citado no Preito Tavera Fonseca. Tamén se poñía ao frente dos exércitos, non actuaba solamente de alcalde, con unha función administrativa, judicial, senón que se poñía ao frente do exército irmandiño, sobre todo na fase do asalto ás fortalezas, e tiña unha certa relación personal con Enrique IV, co rei, porque xa dicen que Betanzos era do rei, non era nin de tal señor laico, nin dun nobre, nin dun bispo, era do rei. E entonces, nese sentido, en 1465 asiste ás Cortes de Salamanca, e ali está co rei, con Enrique IV, que fixera unha excepción, porque Galicia non tiña voto en Cortes, pero aceptou a representación a través de Betanzos e de Xoán Branco de Galicia, e el lle pide 2 anos antes que xa que se formara a Irmandade en Castela e León, que se estendera a Galicia, unha das moitas peticións. E antes de morrer, en 1474, Enrique IV concede Feira Franca a Betanzos, e ali lle agradece a Betanzos ter sido cabeza da grande Irmandade que se levantou no seu nome, etc. No seu nome, máis ou menos, porque é verdad que dicían viva el rei cando saltaban as fortalezas,
pero logo, ás veces, cando facía petición non lle facían nin caso. Por iso que digo que gobernaron prácticamente independentes, entre outra cousa porque cando se levantou a revolta non existía un poder en Galicia, en Castela e León único, había dous reis e a máis estaban en guerra civil. Por tanto, os irmandiños aproveitaron a coyuntura para tomar o poder en Galicia. Logo, tamén tuveron un apoio dos letrados de corte. O Ferreiro de Santiago, do que falei di que cando foi a Asamblea de Santa Susana en Santiago, dice, vido, pone, que a este reino de Galicia vino unha persona castellana que parecía letrado. É dicir, é un correxidor do rei que estuvo aquí, estuvo nos inicios do asedio a Rochaforte e logo se trasladou a Coruña para facer o mismo a la riba. Pero iso chama a atención, ese letrado que viu aquí en nome do rei a apoiar a constitución da Santa Irmandade e que non se volveu para a corte, se quedou cando se iniciou o asedio da Rochaforte. Logo, outro letrado de corte tamén moi importante que apoiou os irmandiños, pero escribindo e dende a corte sin achegarse a Galicia, Fernando de Pulgar, o cronista Fernando de Pulgar, que era un dos secretarios da Chancillería da Cancillería de Enrique IV. E el foi quen redactou un documento que do rei Enrique do 6 de xullo de 1467, onde dá por vos os derrocamentos que fixeron no seu nome os irmandiños. Neso eran listísimos en usar no nome do rei e no nome de Deus para facer a súa revolta social. Foron moi inteligentes e moi sentidos, non era impostado. Creo que realmente pensaban nun rei justiciero, en como tiña que ser pois un rei, e sobre esa base pois berraban viva el rei. Bueno, e de alguna maneira cumpriu, porque Enrique IV sacou ese documento do 6 de xullo, levaban xa 2 ou 3 meses derribando fortalezas pola súa conta os irmandiños, dicindo que daba por vos porque esos derrocamentos, e pedía, porque dende as fortalezas se facían moitas malfeitorías, etc., e pedía os alcaldes que estiveran cercados pola Santa Hermandad pois que se rendiran á Santa Irmandad. Un documento precioso que eles superon utilizar con estos dos traslados das copias para decir por todos os lados que tiñan o apoio do rei, ainda que non sabemos que o tiñan daquela maneira, porque eles puseron a monarquía ante un feito consumado, non? E considerando, sabendo ademais da necesidade de apoio, sobre todo de apoio popular que tiña o rei Enrique IV, casi me sale o rei Juan Carlos, pero bueno, non sei de onde saco estas cousas que a veces me veñen á cabeza. Marilú sempre me critica, cuidado que te equivocaches en falar de tal ou de cual. Bueno, neste caso me parece que era un erro catastrófico para min desde o punto de vista da falta de rigor e todo iso. Bueno, xa lo que falemos de Juan Carlos e o 23F. Bueno, entón, a terceira parte desa clase media urbana que participa moi activamente, para sorpresa de moitos, son os coengos, os canónigos, os coengos da catedral, de todas as catedrais. Eran señores medios, pero polo seu modo de vida, digamos, podemos considerar parte da burguesía urbana. De feito, Cabido de Santiago é o herdeiro dos bens, o herdeiro final dos bens de San Domínguez de Liñares. É dicir, que nese sentido se levaban ben e se entendían ben e, digamos, compartían bastante desta ideoloxía contra a barbarie feudal, no? Presumindo de que eran, no caso dos coengos, unhos señores nese sentido máis civilizados. Como as actas capitulares se conservan, pois sabemos, temos datos de todo, case de todos os cabidos. Mira, en Lugo aparecen elixindo un deputado para as xuntas xerais. En Tui xuran solemnemente os capítulos da Santa Hermandad, que seguro que se fixo noutros lugares, non só da Igrexa, senón probablemente nas asambleas e noutros, pero isto está documentado. En Santiago se fala da arca da Santa Hermandad que a nutría o cabido. O sea, porque a xente de base, os campesiños din que lle daban 2 reales ao cobrador da Santa Hermandad, 4 reales, pero claro, que mantiña económicamente
digamos, o exército irmandiño central e outros gastos que pudiera ter a Santa Irmandad era o cabido, sin dúbida alguna. En Ourense é o máis curioso de todo, porque hai un coengo que vai ao notario dicindo que iba a participar no derrubamento do Castelo Ramiro, que lle molestaba moito aos orensáns, estaba perto a 2 ou 3 kilómetros da cidade, non? E entón di que como que ele vai a ir ao derrocamento, quer decir que os coengos iban entre a troupa que iba ali a derrocalo, é dicir, non nese sentido, e non era un apoio puramente espiritual nin a distancia, senón que iba a ir pero porque lle obrigaban, non? É dicir, como que porque se sentía obrigado pola Santa Irmandad, moi pillo del, pois para un pouco quedar a salvo de futuras problemas e demandas que houbera por andar derrubando as fortalezas que eran patrimonio dos señores laicos e dos señores eclesiásticos, dos bispos, porque o cabido nese sentido pouco tiña en canto a castelos e fortalezas, era generalmente todos con algunha excepción todos do arzobispo de Santiago. E o máis importante da función dos coengos na revolta irmandiña é que eles asegurando o control directo das catedrais do arcebispado e do obispado, aseguran o apoio da Igrexa á Santa Irmandade, non? Por qué? Porque o arzobispo de Santiago fuxira de Galicia, estuvo en Monzón, no norte de Portugal, e logo acabou en primeiro en Redondela, logo en Monzón, logo acabou en Salamanca. Ali organizou un exército porque era da zona, a súa familia non é galego de orixen, a familia Fonseca, e entón estaba fora, e os outros pois algún máis estaba fora ou estaban no exilio interior. Quen mandaba nos bispados e no arcebispado eran os cabidos, pero facían o que antes facía o arcebispo, facían eles. Outra cousa que de maneira así honorífica, pois de vez en cando falaban do señor arcebispo e tal, pero que nos mandaban eran eles, e desa maneira a Igrexa no seu conxunto podemos decir que estuvo apoiando a revolta irmandiña, onde o de Santa que ven en Santa Irmandad non era unha cousa menor. De verdad que se sentían que era obra de Deus, que tiñan o apoio do rei, máis ou menos, e do Deus con máis motivo, porque, bueno, se podía expresar rei, Deus, pero, bueno, a través dos clérigos, non? E os clérigos bastante, incluso os coengos das catedrais, estaban apoiando a obra xusta da Santa Irmandad, lóxicamente, porque o padre García Oro, colega meu na facultad tamén, na Universidade de Santiago, fixo un estudio un pouco antes de instalar a revolta irmandiña, e a gran maioría das catedrais e, sobre todo, os mosteiros estaban en mans laicas. É dicir, ben pola vía de encomenda ou simplemente por simple usurpación. Entón, a Igrexa formaba parte da víctima, e, además, como non tiñan, quitando o arcebispo de Santiago, forza militar de sí, a diferencia dos nobres, non? Etcétera, eran, en fin, un blanco fácil, eran víctimas fáciles, e o foron. Nese sentido, esta nobreza trastamarista se aproveitou bastante, por eso logo apoiaron a Santa Irmandade. A función do pobo miúdo, pobo miúdo, no Taberna Fonseca sería o término constante, o común, os comunes, etc. Pero na documentación en sí medieval se fala con frecuencia do pobo miúdo, que ten un origen, supoño que italiano, pero se usaba na documentación constantemente. Eles ocupan unha función clave na fase insurreccional posterior á formación das Irmandades, que esta fase insurreccional ten lugar en abril de 1467 e a formación das Irmandades nos 2 meses anteriores, febreiro e marzo. Eles, a xente común, é dicir, labradores, oficiais e pescadores, asogaron un papel importante na extensión da cidade ao campo da formación das Irmandades, aproveitando que tiñan os estatutos, os capítulos, as capitulacións, etc. Pero onde se nota máis é no derrocamento da fortaleza. Por que? A idea inicial non era derrubar a fortaleza. Na primeira xunta xeral que fixo a Santa Irmandade do Reino de Galicia en Melide se acordou exclusivamente
a toma de posesión das fortalezas. Como eran niños de malfeitores, se trata de quitar o alcaide que ten e a guarnición que ten que pusera o seu señor e poñer no seu lugar un alcalde de confianza da Santa Irmandade con xente que lle axudara para como guarnición de fortaleza. Solamente o que pasa que hubo resistencia a ceder a Santa Irmandade de algúns nobres, a Santa Irmandade, cedeu as fortalezas a Santa Irmandade. E aí entrou, entón, a empezar as resistencias, entrou en xogo unha ira acumulada contra as fortalezas. As fortalezas estaban na súa maior parte no rural, xa dixo, no rural é onde se denuncian máis agravios contra os alcaides e as guarnicións da fortaleza. Incluso nas urbes, o 56% dos delitos denunciados que cometían a xente das fortalezas nas cidades, o 56% producíanse no rural, nos arredores das cidades. E aí é onde entran os sectores populares que protagonizan esa fase. Aproveitan tamén o foco a resistencia de algúns alcaldes e dunha maneira descentralizada, creo eu, é dicir, surden en diversos lugares, hai diversos focos onde se empezan a derrubar as fortalezas. E a burguesía se pliega, se une a ese proceso. De feito, en Santiago, primeiro van a cambiar o alcalde e logo fan unha segunda visita que tiña que ser tamén numerosa, aínda que non houbera resistencia militares, porque non é fácil derrubar unha fortaleza, algunhas de bastante envergadura, unha segunda visita para derrubala. O sea, que eso non foi acordado nas xuntas da Santa Irmandade. Eso surdiu máis ou menos espontáneamente e os protagonistas foron sobre todo ao principio labradores oficiais e pescadores. Por exemplo, unha fortaleza, Portela, Lugo, eso é despois da Santa Irmandade. Se ve que a rehabilitaron, como na zona de Lugo se reedificaron algunhas, porque Conde de Lemos tiña esa política, e entón hai un preito que non é o Tavera Fonseca, é outro, onde hai moitas queixas, porque cando viñan a cobrar a fortaleza decían o seguinte: mejor fuera que aquella fortaleza estuviese derribada que no ser esclavos de ella. Non querían ser escravos das fortalezas. Claro, parece decir que non sei, como algo literario, unha cousa así da literatura romántica, que se rebelaban porque non eran escravos, non querían ser servos nin escravos das fortalezas, pero está documentado, e é así. A mellor porque a literatura romántica saca de todas estas informacións. Non querían ser esclavos delas. Cual quer decir que non só eran os agravios, os delitos que cometían os señores e os seus representantes, sino que tamén o que máis lle inquietaban son as rentas, e as fortalezas eran o local de cobro das rentas do señor. Entón, nese sentido, hai que pensar que, inda que eles justifican a revolta polos agravios que recibían, detrás está o problema das rentas, e unha vez derrotados os señores, expulsados das súas jurisdiccións, e os máis peligrosos expulsados de Galicia, pois naturalmente deixaron de pagar as rentas feudais, algo que necesitaba moito, sobre todo a xente común empobrecida, porque se non tiñan para subsistir, pois como iban a pagar as cuantiosas rentas feudais, que non son estes foros, que eran realmente máis equitativos e máis soportables, non? Sino que son as rentas feudais, tanto en especie, como en diñeiro, como en traballo. Bueno, decir que a Irmandade non fixo, na Irmandade participaron un sector da nobreza, pero a ese sector da nobreza tamén se derribaron as fortalezas, non fixeron distinción. Foi unha movilización enormemente igualitaria. Datos así concretos de señores que apoyaban os irmandiños e que se derrocaron as súas fortalezas. Bueno, como estuve na Pobra, pois o castelo da Pobra, que a Pobra era do Cabildo, por concesión do arcebispo. Por iso se chama a Pova do Deán, pois o derrocaron, a máis sin resistencia, porque como o Cabildo estaba en Irmandad, aceptaba o inevitable.
É moi coñecido que Asueiro de Noguerol, comendador de Porto Marín, derrubaron tamén as súas fortalezas. E ele era capitán da Santa Hermandad. Pero o capitán da Santa Hermandad, donde foi máis notorio e máis evidente que lle derrubaron as súas fortalezas, foi Lope Sánchez de Moscoso, o que sería o primeiro conde de Altamira. Porque, e iso se sabe pouco, el, como era un rapaz novo, nos comenzos da Hermandad o nomearon capitán da Santa Hermandad en Padrón. Non sei por que en Padrón, pero en Padrón. E claro, el e en Señor dos Moscosos, todo que fora derrubar a fortaleza do seu inimigo, o arcebispo Fonseca, encantados da vida. Pero por eles se quedaban aí. E de feito, nos comenzos, non solamente está no derrubamento da Rocha Blanca de Padrón, é que está constatada a súa presencia. Dele era moi novo, ainda non era o xefe da casa, non? Estaba co seu tío, estaba no asedio a Rochaforte de Santiago. Supoño que iría cos irmandiños de Padrón. E logo, claro, se borra da Santa Irmandade. Como non se vai borrar? Porque os de Santiago traen a Asamblea de Santa Susana os vasalos dos Moscosos, me imagino que os da zona de Saudixen, de Bertamiráns, ali de Brión, e logo sabemos que axudan aos vasalos das Torres de Altamira e os vasalos de Vimianzo a derrubar as súas fortalezas. Fixádevos como son, pero é que lles daba igual, porque os capitáns tiñan mando en tropa para cando facía falta, pero estaban subordinados ao poder civil, que o detentaban os alcaldes, que tamén collen as armas se facía falta. E nese sentido, pois a Irmandade, conforme seguiu derrocando fortalezas, pois lle fallaron algúns apoios nobiliarios. Por iso o de Pedro Osorio e Diego de Lemos ata o final, pero o Diego de Lemos inmediatamente despois da batalla de Valmalige se pasou ao outro lado. Osorio non, fixo carreira con a súa familia, etc., pero o único que quedou ata o final e continuou despois defendendo a causa irmandiña foi Alonso de Manzós. Bueno, participaron moitos máis, a maioría dos fidalgos e cabaleiros continuaron hasta o final coa revolta. Tamén é un mito eso de que ao final quedaron divididos e tal, quedaron, debilitados na medida que o exercicio do poder debilita tamén, estuveron 2 anos, pero polo demais se mantuveron bastante firme. Bueno, labradores, artesáns, pescadores masifican a revolta e a fan irresistible, tamén desde o punto de vista militar, porque os exércitos eran moi numerosos. No asalto e derrubamento da Rochaforte entre 10 e 15.000 participantes, non? Pero un o conta moi ben, di que cando está a revolta, pois algúns criados foron fieles ao seu señor, non? E defenderon que non se derrubara a súa fortaleza e todo o demais, e defendían a él. Pero di el 10 contra 400, o sea, dos vasalos 10 continuaron apoiando o seu señor e 400 en contra, pero en contra armados. O sea, nese sentido foi o que decía tamén Fonseca, para justificar que non había maneira de defender as fortalezas e tampouco de reedificalas, porque era irresistible, eran muitísimos, non? E que di esta mesma testimuña de 10 contra 400, non podían facer nada, e din que os señores quedaron solos e fuidos de sus tierras. É verdad, algúns se quedaron nun silo interior, con Suegro Gómez de Soutomayor, que andaba nunha mula medio escondido na casa dun campesiño da súa confianza, e outros foron simplemente expulsados polas armas, como Conde de Lemos, como Arcebispo Fonseca, como Pedro Álvarez de Soutomayor. En fin, o campesinado é a maioría e a forza motriz da Santa Irmandad como revolta antifeudal, como vasalos contra señores, e din as testemunhas a xente común, especialmente labradores que son pobres e necesitados unha e outra vez, e además especifican que non tiñan propiedade ninguna, nin terras nin casas, e din isto: non tenían sino
un lejón con que cavaba. Eu digo lejón porque son de Vigo, vamos, non é por outra cousa. E outro di, non tenían máis que las armas que llevaban. As armas non eran fouces, non eran forcas, non eran lejóns, eran armas blancas as que tiñan, porque tiñan experiencia militar de participar nas guerras dos señores, espadas, lanzas, puñais, bestas, ballestas, etc. En fin, que os campesiños vasalos son os que expulsan os señores, os responsables da caída da fortaleza. A maioría o fan por librarse, sobre todo, das rentas, e unha minoría acomodada pois dos agravios, porque o que non tiña propiedade non lle podían roubar, pero o que tiña propiedade non só lle roubaban gando e outras cousas, senón que o peor é que os secuestraban e os torturaban para que venderan todos os seus bens, foran labradores ou foran mercaderes, para que o señor pudera ter liquidez económica. E este tipo de delitos que denunciaban o secuestro, polo regular, participaba directamente o propio señor. Bueno, o máis representativo en canto a protagonismo labrego é Bartolo de Frairía, que é unha parroquia existente en Castroverde, Lugo. El vivía en Pontevea e aparece como alcalde, capitán, e as testemunhas teñen o interés en decir que era un labrador, o cual é un mundo ao revés, porque un labrador capitán dun exército, eso rompe todo o esquema trifuncional, porque todo o mundo sabe que o servir militarmente era un privilexio da nobreza. Pero bueno, estábamos nunha revolta, nunha revolución, e o mundo andaba do revés. Ademais, aí se forma, dende Pontevea a Ponteulla, un exército de campesiño, porque non só era campesiño capitán, é que eu son veciño hoxendía de Ponteulla, e tamén o alcalde de Ponteulla era campesiño, e de San Pedro de Sarandón era campesiño. É dicir, que no Val do Ulla se fixo curiosamente un exército campesiño, e ademais el presume de que a vara lladeran os da Hermandade de Santiago, é dicir, que estiveron os do Ulla na Asamblea de Santa Susana, e aí onde temos a noticia de que non solamente se nomearon alcaldes da cidade, sino tamén das poblacións dos arredores de Santiago, representadas na gran Asamblea Constituinte presidida por un correxidor do Enrique IV na Alameda de Santiago. Logo está a función intelectual dos letrados e dos clérigos na revolta. Son os que crean o discurso legitimador e explican que defenderan a bandeira da xustiza, os irmandiños, a bandeira do rei, a bandeira da divina, a santidade da revolta, o seu dereito e apoiado polos clérigos, pola Igrexa, de chamarlle santa a súa irmandade, etc. Bueno, letrados e clérigos o que querían, a súa función foi justificar legalmente e espiritualmente máis que mobilizar, porque de todas as maneiras o motor para que a xente se mova, a xente popular, como cando falaba eu da ira contra as fortalezas, é unha interpretación da cultura popular do que eran isto da xustiza, do que era o rei e do que era Deus e a súa intervención no mundo presente. Iban sempre máis alá da cultura escrita, pero todo iso había que defendelo tamén, diríamos, legalmente, e iso o facían os letrados e os clérigos, no? Hai notarios, o letrado que aparece máis son o notario ou escribanos, é dicir, seguro, escribanos. A maior parte dos textos que se conservan da Irmandad están redactados por notario, e eles son incluídas peticións da extensión das Irmandades en Galicia. Por lo tanto, eran o que sabían e aportan esa función. Están moi activos, ademais, nas xuntas xerais do Reino de Galicia. E en canto á participación dos clérigos de base, o caso máis representativo é dun clérigo, Rui Vázquez, que era clérigo de coro na catedral e era un párroco rural. A súa parroquia estaba en Chacín, que non queda moi lonxe de aquí, hacia Muros, Outes, por aí, no interior. E ele está un intelectual urbano, non? Clérigo, que son os que sabían latín naquela época, e ele está pasando a limpio
sacado de diversos manuscritos a crónica de Santa María de Iria, que antecede ao arzobispado de Santiago, e interpola uns párrafos sobre o que está a pasar en ese momento, porque o escribe no ano 1468 e explica que Deus trouxo a Santa Irmandad para castigar aos cabaleiros por seus pecados. Pero os pecados era apropiarse dos bens da Igrexa ante todo, etc. E que a Santa Irmandade, como ferramenta divina, deixounos sin terras e sin vasallos, espidos como viñeron ao mundo. É dicir, digamos, o pronunciamento máis radical e máis antifeudal e máis antiseñorial que se pode esperar e que debeu ter moito predicamento, porque se apoia nada menos que no Novo Testamento e no Apocalipsis de San Xoán, que fala dunha segunda vida de Xesús e todo. Se trata dun pronunciamento milenarista, pero que dá idea de esa participación dos clérigos de base, porque non solamente o escribía na crónica de Iria, es que imaginadevos vos en Chacín como eran as homilías de Rui Vázquez, que era tamén, como todos eles, moi novo no momento da revolta irmandiña. Logo, fidalgos e cabaleiros. O fidalgo máis coñecido, Nuno de Ousende, é un fidalgo urbano, pero dirixira xa uns anos antes unha insurrección popular en Ourense contra o bispo, e era, digamos, era o líder do común da cidade, do pobo miúdo da cidade, e o fixeron logo alcalde maior da Santa Irmandade en Ourense e provincia, é dicir, o bispado de Ourense, moi representativo. Pero claro, o máis importante son os cabaleiros, que son os que cubren a función militar, é dicir, os que cumplen coa función militar que corresponde co oficio da nobreza, non? E aí, bueno, está Lanzós, falei xa de Pedro Osorio, falei de Diego de Lemos, había que falar Lopo Pérez Mariño de Lovera, había que falar de Álvaro Sánchez de Ávila, que primeiro foi o alcalde de Rochaforte, o que defendeu a Rochaforte frente aos irmandiños, e logo pactou cos irmandiños e foi o seu capitán dos irmandiños en Santiago en algunhas operacións. Bueno, esta cousa que hai agora de trasvase de un lado a outro, neste caso, iso hai moito na política, bueno, cada vez menos, non? Pero bueno, daquela tamén había xencia política. Ele era concelleiro de Santiago, ademais de alcalde da Rochaforte. Hai unha participación interesante. Aparecen sobre todo nas batallas e despois teñen que compartir. Eso é, pois, o mundo ao revés da revolución, da revolta. Teñen que compartir a función militar cos alcaldes máis activos. Por exemplo, con Xoán Branco, que era un notario, alcalde de Betanzos, pero foi capitán, o sea, dirixía o exército da zona. Como Xoán Domínguez de Liñares, que foi mercador, cambiador, pero aparece tamén como capitán. E, ademais, el dirixía ese exército central que tiña un itinerario que estuvo meses axudando as irmandades locais a derrubar fortaleza, como no caso de Vimianzo. E logo ten que compartir, que é o máis doloroso para un nobre tradicional, tuvo que compartir o cargo de capitán con Bartolo de Frairía, que era un simple labrego, que debía ter formación militar, obviamente, pero como a que tiñan todos, igual que polo mismo motivo que tiñan armas na casa todos, porque participaban nas guerras dos señores. Outros protagonismos. Xente novas, veño dicindo, desde logo. Decía que os irmandiños eran, irmandiño digo o término actual, que a xente común da Santa Irmandad eran hombres solteros e bragantes. Bragantes, a braga é unha prenda interior dos homes, logo cambiou de sexo, pero a usaban os homes, eran os calzoncillos que usaban os homes ao final da Idade Media, por iso que eran bragantes e eran solteiros e gravantes. Bueno, como en todas as revolucións, é xente nova, pero claro, queda como un pouco patriarcal o tono da participación, sobre todo varonil na revolta, etc. Moito máis cando a maior parte, non, o 100% dos 70 nomes que coñecemos de cargos irmandiños eran homes todos, claro, naturalmente. Outro di, los más mancebos, o sea, que os que participaban na Santa Hermandad, los más eran mancebos e labradores e gente común. Bueno, isto
foi general, é dicir, en todas as revoltas e revoluciosas en Tenova e a que... Pero tamén eran os cargos novos, porque Xoán Domínguez de Liñares é un capitán e un alcalde moi importante do exército máis importante da Irmandade no centro de Galicia, e morre en 1500 aproximadamente, é dicir, que edad podía ter 20, 30 anos, de morrer aos 70, 80, é dicir, que morreron todo na cama, obviamente. Iso é parte do éxito histórico que supuso a revolta irmandiña, pero insisto que eran moi noviños. Participación das mulleres, preguntan unha vez, no Preto de Fonseca non aparece, solamente hai unha testemunha muller e fala como viúva de, e casi non di nada. Bueno, non parece porque non as chamaron para testificar, pero non aparece. Sin embargo, aparecen como víctimas principais dos agravios que desataron a revolta. Por un delito moi concreto que a Irmandade o colle con moita forza, que é o forzamento de mulleres, que son as violacións, sobre todo por parte das guarnicións das fortalezas que iban pois detrás das rapazas que eran pastoras e todo eso. Hai moita denuncia de violacións feitas pola xente das fortalezas, e está no mesmo sitio que o roubo de gando, que os homicidios e que os secuestros, como parte dos memoriais de agravios dos irmandiños que desataron a revolta. Entón, a mí me extraña que estando entre as víctimas principais non participara. E é un problema, como todo, de documentación. Tampouco lle preguntaron sobre eso no Preito Tavera Fonseca. De todas as maneiras, factible é, porque en 1471 está documentado que as mulleres de Ourense participan na defensa armada da cidade contra o conde de Benavente. E logo tamén, na época de Enrique IV, en Zamarramala, un pobo de Segovia, as mulleres se sublevaron contra unha garda moura de Enrique IV. E o celebran aínda hoxe en día, o poder das mulleres, pero eu vexo ás veces en internet e non saben motivar a origen histórica deso que foi a participación de mulleres na loita contra a garda moura que levaba Enrique IV, que era moi amaneirao, diríamos, moi así. Bueno, decían que era homosexual, obviamente, impotente, según a historiografía do século XIX, etc. Lle gustaba vestir roupas árabes a calqueira, porque teñen hai certa comodidade para moverse, para todo. En Europa somos como de roupas máis apretadas, xa dende polo menos o século, desde todos os séculos. Tiñan a garda moura e rebelaron as mulleres. Por lo tanto, esperando por máis documentación, non me acabo de creer que non houbera participación militar das mulleres na revolta. Porque, ademais, decían tamén que ian a derrocar fortalezas como se foran en romería, había certa alegría, etc. E claro, para botar abaixo a fortaleza, en principio, non había tanto risco, inda que houbo, que algúns lle caeron pedras en riba das pernas por non saber facelo ben, non? Pero a non haber confrontación militar, dubido muitísimo que xunto cos mancebos e solteros e bragantes que non houbera mulleres novas en absoluto, pero como tantas cousas a expensa do que se vai atopando na documentación. Bueno, para rematar esta vez de verdad, as minorías religiosas tamén participaron. Bueno, no pregón da Santa Irmandade en Ourense para ir a derrubar o Castelo Ramiro, informa ese coengo que vai ao notario, dicir, non vou, pero vou porque me forzan. Dixo el que no pregón se chamaba a ir a derrubar o Castelo Ramiro a leigos e cregos, xudeus e mouros. Bueno, máis nada, que o lume irmandiño non se apague xamais. Viva Vimianzo! Bueno, muchísimas gracias. Estou impresionada de todos os datos e de toda a información condensada. Teño aquí 4 folios de todo o que nos contou, ¿no? Un relato así todo condensado, todo como se fuera moi sinxelo e realmente moi apasionante. Gracias. Bueno, non sei, supoño que sí, que
podemos abrir o turno a participación e haberá ganas de comentar cousas ou de preguntar tal vez algo. Sí, por aí. A revolución irlandesa no contexto da historia universal. Hubo algo que sucedera antes, un territorio que xa era partido? Pois sí, mira, eu recordo que unha das miñas clases sobre conflitos sociais na Europa medieval, por exemplo, que xa nesa época xa me gustaba gravarlas e tal, que teño que sempre que contra corriente do que di a bibliografía explicar a importancia universal, polo menos universal europea da revolta irmandiña para a época en que se produzo. É dicir, dentro do que o final da Idade Media, é dicir, na segunda mitad do século XV, pois, na Península Ibérica temos a revolta irmandiña, os países de remesa en Cataluña, en Italia o Chiompi, que foi unha revolta de oficiales, como diríamos aquí, de artesanos, e eu creo que de todas elas, como revolta laica, porque ainda que ten unha dimensión religiosa, unha revolta laica, eu creo que é a máis importante de Europa de finais da época medieval, porque tamén houve a Revolución Husita en Bohemia, pero a Revolución Husita foi unha herexía religiosa, e que non é o caso da revolta irmandiña, porque o que plantea Ruy Vázquez, o milenarismo Ruy Vázquez, é ortodoxo, está na Biblia, no Apocalipsis de San Xoán, o decía, non se trata, o que apoia a Santa Irmandad é a Igrexa oficial, é dicir, no seu conxunto, menos o arzobispo Fonseca, que tuvo que escapar porque ele lle gustaba moito actuar como se fora un gran nobre, incluída a función militar. Por lo tanto, eu creo que desde ese punto de vista é a máis importante de Europa nesa época. E se distingue do século XIV, que é cando ten lugar a Jacquerie francesa, pois en que, por exemplo, a Jacquerie durou 10 días e acabou, claro, en represión. Mataron os seus dirixentes, etc. Sin embargo, a revolta irmandiña durou 2 anos e non houve represión, porque, como decía o conde de Lemos, cando Pardo de Cela lle demandaba que colgara aos seus vasalos dos seus carballos, e ele lle dixo que non había, sempre esa retranca, non había de comer dos seus carballos. Quen come dos carballos? Das bellotas. Bueno, pois entende, non era nada parvo tampouco o conde de Lemos. Aquí non houve represión. Entonces foi, creo que estábamos nun ciclo de revoltas que é o final da Idade Media, que se aproveitan para triunfar, menos a Husita, que claro, é distinto, se trata dunha herexía e a Igrexa tiña interés en reprimila e co apoio da monarquía reprimiron. Pero que pasa? Que estamos en vésperas da época moderna. Entón, esos valores de justiza, paz, seguridade, etc., pois, digamos que na revolta popular o que fai é anteceder o que vai ser os valores do Estado moderno. Por eso que na primeira fase do reinado dos reis católicos, pois non só apoian os irmandiños e os protexen, porque todos os intentos de que pagaran daños polas fortalezas derrocadas, hai unha carta que non se conserva de Enrique IV dicindo que se fixera no seu nome, que non se pediran danos, pero tamén eso sigue sendo apoiado polos reis católicos no seu momento, que forman a Audiencia de Galicia en 1480 e incluso chegan a reconstruir os enviados reis católicos algúns unidades militares irmandiñas para derrubar algunhas fortalezas que se houberan reconstruído. Ainda se reconstruíron relativamente. Eu teño un listado de derrubadas de 150, seguro que hai máis, e un cronista di que os reis católicos derrubaron 40 máis que se reconstruíran despois da revolta irmandiña. Por eso que, ao final, quedou ben pouco do que foi o sistema das fortalezas de Galicia. Sí.
Me sorprendeu, primeiro, antes de entrar eso, me sorprendeu moito no Preto Tavera Fonseca que eles non se consideraban, digamos, continuadores da Irmandade nas terras de Andrade, no? De 1431, dirixida un dirixente Fidalgo, Rui Sordo, e todo iso que coñecemos, e que falaban da primeira irmandade que derrocou fortalezas nas Rías Baixas, e que chamaban así. Pero depende das zonas, porque hai moitos ensaios previos, e a mí me quedou moita pena que vasalos dos Andrades non foran chamados a testificar no Preto Tavera Fonseca, porque, inda que é bastante representativo da Galicia irmandiña, pois falta todo Ourense, falta a zona de Ferrolterra, falta Mondoñedo, en fin, non é completa porque tamén a facían ao seu xeito, non había Estado, que eso que fai os sondeos, bueno, os que se fan ben de unha maneira moito máis intensiva. Eu creo que hai que falar de tres grandes fenómenos de revolta baseado en irmandades, que o de 1431, o de 1452 nas Rías Baixas e de 1467. Todos ensaios locais ata que conducen á gran revolta de 1467, que tuvo moitos ensaios de parciais e de conflictos, etc. Entón, o problema que hai coa de revolta coa Irmandade de 1431, como decirche, primeiro que era local, é dicir, non se xuntaba xuntos venceremos, non, eso non funcionou porque era local, aínda que intenta ir cara a Santiago de Compostela para sumar forzas e conseguir que o resto de Galicia se uniran, porque eran conscientes que os podían reprimir de alguna maneira, pero tuveron a fortuna de que a conxuntura non era tan propicia como a de 1467, porque eles teñen en contra o bispo de Santiago e todo o seu exército non teñen apoio nin da cidade nin do común de Santiago, e o rei, que é o máis importante, adopta unha posición represiva, porque o rei de costume, cando hai conflito, apoia ao señor frente ao vasalo, ¿no? Pero nese caso se vivía unha situación moi excepcional, ele se sentía moi perdido, moi derrotado na guerra civil e quería sacar aos nobres galegos que se opoñían a él de en medio, non? E bueno, e o apoiou tamén porque o feito de que fora 40 anos despois ou casi 35 anos despois cambian as cousas. Dadevos de conta que no ano da Revolta Irmandiña Europa estaba en pleno renacemento, non? É dicir, estamos vivindo unha época onde o humanismo xa se está difundindo toda unha serie de valores. Entonces creo que a revolta de 1431 irmandiña chegou demasiado pronto e non lle deron, como decía antes, da Sacrería. A Sacrería tamén intentou que a cidade de París se apoiara a Etienne Marcel, pero non chegou a tempo. O sea, porque durou, non sabemos os días exactos, relativamente pouco. E serviu de ensayo para o que foi a gran revolta de 1467. Logo que non hai testimonhos directos, porque todos os datos que temos sacamos da crónica de Juan II, unhos párrafos. E logo, claro, hai xente que inventou cousas, etc. Pero eu non podría estar falando aquí, non houbera podido facer a tesiña nin a tese de doutoramento se non houbera o Preto Tavera Fonseca, onde falan ali o divino e humano sobre o que fixeron, por que o fixeron e mil cousas, etc. Entón depende da fonte, non quer dicir que non poidan aparecer, porque eu logo de usar o Preto Tavera Fonseca vexo que Cooper, que se mencionou aquí, para falar das fortalezas utiliza moitos preitos. Por lo tanto, hai que ter a mente aberta que poden aparecer outros preitos que falan da parte máis oculta, menos da historia, que son as partes que normalmente protagonizan as clases populares. Hai unha pregunta ali, Ali. Sí. Muchas gracias por su magisterio, profesor Barros. Yo quería hacer dos consultas. ¿Cuál es el nivel de alfabetización en el movimiento irmandiño
y si el papel de la mujer, si destaca el papel de la mujer o si hay alguna mujer que destaque en ese movimiento. Gracias. Bueno, a verdad que cando fixe o estudio profundo do Prieto de Tavera Fonseca para a tese de doutoramento, ainda utilizo partes como esta que estou falando que están inéditas, porque me metí en moitas outras cousas despois. Estudiei o problema da alfabetización realmente alfabetos clérigos e letrados, do punto de vista popular, nada máis. O resto é analfabetismo total. Por eso é tan importante as fontes orais, porque, polo menos falando, sabichedes que se explican maravillosamente, pero non escriben, non? E logo, na nobreza, polo que eu sei, ainda había algo de analfabetismo, pero, bueno, é máis fácil atopar entre os homes e entre as mulleres nobres, pois, coñecementos culturais e alfabetización, etc. De feito, en rigor, podemos decir que a revolta dos irmandiños é unha revolta de analfabetos, pero inteligentes, sumamente inteligentes, que ganaron a batalla aos alfabetizados, ¿no? Claro, tuveron o apoio de letrados e clérigos tamén, pero porque o superon buscar, Logo, o protagonismo da muller, repetir o que xa dixen, é dicir, as mulleres están moi presentes como víctimas e como, polo tanto, beneficiario do éxito irmandiño. Hai quen dixo que elas, vamos a ver, que eles os defenden das violacións porque os homes os consideran os seus corpos como propiedade deles, é dicir, unha especie de supermachismo, no sentido, pero eu contradigo eso. Por que? Porque é un problema de defensa de valores e ele se defende que a ninguén se lle quite o que é del, é dicir, están contra os roubos, que a ninguén se lle quite a vida, que ninguén ten dereito a poñelos por debaixo do umbral de pobreza, como nos decimos. Ahora resulta que cando defenden o forzamento de mulleres é porque é parte da súa propiedade, como se fora unha vaca. Pois non. É dicir, que nese sentido eu creo que simplemente a literatura e a historia da literatura medieval se explica como hai voces cultas que falan en favor das mulleres ao xeito daquela época, e que, sobre todo, as mulleres, eso sí que o sabemos, xa tiñan certo protagonismo. Por exemplo, como estudiou Reina Pastor, a hora de asinar foros, xa asinaban, digamos, o home e a muller indistintamente os foros. Hai gremios onde as mulleres levan a voz cantante, etc. O sea, realmente non hai que deixarse levar polo esquema de a sociedade medieval, era unha sociedade bárbara, incivilizada, e etc. E entón as mulleres os señores eran de forca e coitelo, e entón non, hai señores e hai moitas cousas, e as cousas se poden cambiar, non porque haxa democracia, sino porque as armas estaban ao alcance de todo, non eran nada sofisticadas, e a xente hai unha conflictividade moi grande, sobre todo na baixa Edade Media. O que sí se pode estudiar é o papel da muller nos conflitos sociais, porque eso sí que hai moito. Ora, na revolta non me extraña que non apareza. E per aí seguro que conta moito, digamos, o patriarcalismo de Tavera, de Fonseca e das persoas, dos notarios, dos coengos que os representan no tribunal judicial, porque non a chama. Hai tamén pode haber algún problema legal sobre que a muller poda testificar ou non xa dende as partidas, porque en algún momento se proíbe, etc. Entón, eso está por ver, e como muller significativa, pois non, home, temos a María Castaña, que en 1386, creo, pois fixo aquele escrito regalando á Igrexa de Lugo pois unhas terras que tiña para que perdoara aos seus fillos que participaron na morte dun mordomo da Igrexa de Lugo. Por tanto, hai un conflito social e ela que representa a familia, probablemente porque era viúva, ainda que eso non sei. O sea, que hai protagonismo na vida medieval. Non hai nesta revolta, bueno, noutra sí, etc. Pois eu animo a que se
De momento é unha hipótesis de que sí, pola miña banda. E logo de muller destacada non é nada fácil, aquí porque a Irmandade era unha estrutura moi organizada e chegaba a todas as aldeas, a todas as parroquias, e estaba xerarquizada, había alcaldes locais, alcaldes provinciais, había unha santa Irmandade que gobernaba en toda Galicia, había moita cousa, entón podes ver algúns dirixentes, pero ningunha muller. Non perdemos a ilusión de atopala, e entón ese día volvo aquí e vos dou a noticia. Imos ir finalizando coa última intervención solicitada. Unha cosa moi breve, simplemente se conserva algún nome de algún irmandiño desta comarca, a Terra de Soneira, que participaron no derrocamento do Castelo de Mianzo, ou todo veu de Compostela, como máis ou menos dixeches por aí. Bueno, o exército central recorreu moito. O listado que pode ser unha dúcia de fortalezas no que participara o exército de Santiago, etc. Pero como apoio da Irmandade locale. Por exemplo, na Pobra do Deán se conserva o nome, unha das testemunhas do preito dá o nome Fernán Tarela do alcalde local. Pero por que non aparece no caso de Mianzo? Porque non hai testemunhas desta zona no preito Tavera Fonseca. Pero eso non ten por que ser intencionado, non? É dicir, simplemente os participantes locais son os que dan datos da zona local. Eu fixe un libriño sobre os irmandiños na ría Muros Noia e tamén foi un pouco desesperante para min porque o exército de Santiago se facía con xente de Moros Noia desde moito tempo atrás, porque eles organizaran xa unha irmandade de Santiago Muros Noia en 1458. Entonces xa tiñan unha experiencia de 8 anos cando está a revolta irmandiña de traballar xuntos, Santiago, Muros e Noia. E entonces as testemunhas no preito da Fonseca de Muros e Noia, en vez de falar da revolta na súa localidade, fala das fortalezas que recorreron eles cos de Santiago, pois derrocando fortalezas. Normalmente iban aos sitios pois por dous motivos. Unha, porque fora difícil de tomar esa fortaleza ou houbera moita resistencia, moi en primeiro lugar. É dicir, bueno, ese é un motivo, o sea, que fora difícil de tomar ou houbera moita resistencia. Esos son motivos que quero facer referencia. Entón, iban de axuda, non? Non só para tomar a fortaleza se hai resistencia, sino tamén para derrubala, porque non é nada fácil botala abaixo. Se necesita moita xente. O facían por embaixo, como din eles, e por enriba. Por embaixo abrían un boquete, non? E poñían ali unhas madeiras para soportar o lienzo, non? O lenzo. E entón logo lle plantaban lume e caía ese trozo, ese cacho da muralla. E a outra é dende enriba simplemente pedra a pedra tirándona abaixo, pero en ambos casos se necesita, sobre todo se fai dende enriba, bastante xente. É dicir, iban a sudar, pero iban a toda Galicia. En Lugo, bueno, a cidade de Lugo resistiu un ano con Álvaro de Soutomayor, entón morreu de morte natural, e no ano 68 se levaba un ano a Irmandade cercando. E Álvaro Sánchez de Ávele vai co exército de Santiago a sudar porque tiñan medo que Pedro Madruga volvera de Portugal aproveitando que morreu o seu tío para tratar de manterse en Tui. Entón se moven por toda Galicia, eu diría máis ben polo centro e polo sur de Galicia, porque logo a zona de Lugo é un mundo aparte. É dicir, se movían, etc. E os exércitos que se reunían pois eran normalmente 4 ou 5 mil, que era equivale ao número da unidade do que reunía unha mesnada militar, unha casa nobiliaria importante. Entonces non temos, por desgracia, o cual non quere decir que nun pleito futuro
non podan aparecer máis voces que falen da revolta irmandiña. Eso aprendín do libro de Cooper, non? Porque el simplemente fixe un traballo sistemático en Valladolid, na Chancillería, en Simancas, etc., e buscando documentos sobre fortalezas atopou informantes orais que falaban no século XVI da revolta irmandiña. Por certo, que como non me tocaba especialmente, porque iba a falar en Señor dos Irmandiños, non consultei todas as referencias a Vimianzo no libro dos castelos de Cooper. Entón é probable que dai surda algún documento máis, algún conflicto que de principios do XVI, como no caso do Príncipe de Fonseca, onde se fala da caída da fortaleza, sobre todo o máis desexable é que seña unha información oral, entre outras cousas, porque son directas e polo que preguntaba a persona que me preguntou antes, e é porque os populares, se non se expresan oralmente, pois é como se non existiran para a historia. Entón temos que defendo que e practico unha historia oral non solamente no século XX, sino en calquera época histórica onde haxa documentos orais transcritos, non? Porque é a maneira de que os populares falen, porque entre outras cousas porque son analfabetos, como o analfabetismo da maioría da sociedade é un feito aplicable a todas as épocas históricas, salvo a época contemporánea. O sea, que entón non faríamos historia. Non facemos historia dos campesiños e da xente traballadora e da xente popular. É outro problema tamén que ten facer unha historia da muller, non? Sobre todo tratándose de mulleres populares que tamén non se expresan por escrito. Por lo tanto, como falábamos sobre a participación, igual que dixemos cando falamos da participación da muller na revolta irmandiña, pois non abandonamos a esperanza de que aparezca documentación específica, sobre todo oral, sobre a caída do castelo de Vimianzo. Ben, pois concluímos este primeiro bloque do día dedicado ao mundo medieval do castelo e pensamos, para facer un remate máis original e colocar outra vez o castelo no lugar que merece, pois ir ata ali, non? A primeira idea que se nos ocurriu facer unha visita ao castelo, pero non facer unha visita digamos guiada como sabemos facer, non? A visita convencional, senón queremos propoñervos un paseo diferente. Propoñemos ir todos xuntos dende aquí polas terras que rodean o castelo, polas terras do castelo, observando dende outro punto de vista, e incluso atrevernos a darlle a volta polo foso, agora que se pode, imos intentar recuperar esas ideas que se mencionaron, por exemplo, na conferencia de Vilaseco, esas pezas que ainda están presentes, que foron reutilizadas, pero imos facer ese paseo un pouco rápido porque empezamos a ter fame, pero como temos todo pensado, non hai problema. No interior do castelo, unha vez feito este paseo conxunto, pois agárranos unha degustación de produtos inspirados no mundo medieval, a partir de todo dun proxecto de artegastronomía, sobre que tamén vos falaremos un poquinho máis tarde. Se xa probamos os doces inspirados no castelo a hora do café, agora imos vos agar o xantar que vos temos preparado o castelo. Entón, se vos parece, damos un aplauso a Carlos Barros por todo o que aprendimos e nos vemos agora no destino. Me alarguei un pouco, non? Me alarguei demais. Bueno, eso sempre pasa, pero a xente estivo moi atenta. Xa vin. E a verdade que